Muy buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy hablamos de Cedeira, de todas esas obras que está llevando a cabo, así como los eventos que va a comenzar a celebrar. De todo esto hablaremos esta noche con el alcalde de Cedeira, con Pablo Moreda Gil, que tenemos el placer de tenerle esta noche aquí a nuestro lado. Muy buenas noches, alcalde, y gracias por venir. Muy buenas noches. Hay muchos temas de los que hablar en Cedeira. Uno de ellos, de los más importantes, una demanda histórica que llevan en el municipio, es esas obras que por fin llegaron de la regeneración de la playa de la Magdalena y en las que parece que, por como pudieron dar en algún comunicado desde el propio ayuntamiento, señalaban que entendían el impacto visual que estaba generando, pero lo importante era pues, que quedase todo bien y calmaban esa preocupación que pudieran tener los vecinos de estas. ¿No es así? Sí, a verdade é que o acabas de resumir moi ben, non? Nos levo no Concello desde o ano 2015 e no ano 2016 bueno, pues tuvemos a primeira, digamos, a primeira problemática con isto da praia que viñemos arrastrando pues, durante moitísimos anos. E recórdome pues, unha vez que estaba actuando unhas máquinas de costas, estaban cunha retroexcavadora, pues, andando nas dunas e todo iso. É unha pequena anécdota, no? Pero fun ali un pouco preguntar, ao final parei esas obras, me chamara daquela o director de costas, no? Neste caso que fora Rafael Emil, co cal teño unha excelentísima relación, o que agora xa non está nese cargo. Acordo-me que me dixera, eres o primeiro alcalde que me para unha obra, no? Dixe, claro, non é que eu quixen parar unha obra, nosotros sabíamos que a praia de Cedeira estaba tendo unha problemática dende fai moitísimos anos, bueno, o que pretendíamos era que en todo momento se fixese, se demandaba un estudio de impacto ambiental e un proxecto constructivo de acordo a ese estudio de impacto ambiental para que a nosa praia de Cedeira pudese seguir manténdose durante moitísimos anos. A partir de aí nace unha plataforma veciñal na que todo o mundo puido participar, na que participamos pois, varios grupos políticos, asociacións de veciños, bueno, digamos que foi un poquinho aberta para todo o mundo. E a partir de aí foron indo con diferentes conversas. Eu en todo momento pues, mantiven conversas con costas en Galicia, con costas do Estado en Madrid, reuníme bastantes veces para intentar conquerir este proxecto, ¿no? Que era un proxecto pues, moi importante para todos nós, porque claro, esas causas nas coñecíamos, entón sempre actuar sobre algo que pasa se hai un movimento de area, se se cae empalizada, volvela a poñer, ao final estamos poñendo parche sobre parche. Non foi doado, porque bueno, foron durante moitos anos solicitando esa demanda, así como tamén a recuperación das hectáreas, que fora, nese mesmo intre estábamos pedindo as dúas cousas. E bueno, cando houve o cambio de goberno, cando entra Pedro Sánchez, pois foi cando conseguimos esas axudas, esa subvención, para facer ambas dúas actuacións. A Cetares xa está rehabilitada, que o cal é fermosísima, invito a todo o mundo a poder coñecela, en Punta Sarridal, onde temos o xacemento arqueolóxico do Campo do Castro, e despois tuvemos a regeneración da praia, no? A regeneración da praia que está feita incluso polos técnicos que fixeron a regeneración da praia do Burgo, que estamos falando do estudio digamos, do estudio, neste caso, de actuación medioambiental de costas máis importante de España, non? Entón, bueno, creemos que vamos na boa liña e bueno, sabemos que é un traballo complicado, complexo, pero bueno, que esperemos que o resultado seña satisfactorio. Un proyecto que contó con el apoyo del resto de grupos políticos. Sí, a ver, nós tiñamos moi claro que son proxectos de veciñanza, de todos, non? Nos, por exemplo, eu son unha persona que intento dialogar o máximo posible con todo. Estamos tratando a ampliación do centro de saúde de Cedeira, co cal xa temos os terreos comprados, temos que facer unha modificación do plan que xa está enviada a costas do Estado porque nos tenen que informar. En esa xuntanza, pues, invitei incluso a oposición a vir comigo a Compostela, non? Así como tamén o plan xeral, é dicir, estamos agora mesmo na tramitación dun plan xeral que foi contratado fai máis ou menos un ano, en a que tamén pues, se convidou a oposición a participar nel, no? Entón creo que eso pues, sempre é importante. E co tema pues, este da praia, desde o primeiro momento coa plataforma pues, intentamos dar sempre a maioría de información posible, levouse a pleno estando naquel momento o PSDG comigo de alcalde con maioría absoluta, estando o Partido Popular e o BNG na oposición, se levou o estudio de impacto ambiental,
É máis o proxecto constructivo porque Costas non lo demandaba e se aprobou en pleno por parte dos tres grupos sin facer ninguna objeción, sin haber ninguna pregunta, todo iso. Entón, eu creo que, bueno, son cosas importantes pues, que debemos de aprobarlas entre todos. Llevan las obras, estos trabajos, cerca de un mes. ¿Qué es lo que se ha podido hacer ya? ¿Qué es lo que queda? ¿Cómo las ven? ¿Creen que en tiempo y forma se van a llevar a cabo? ¿Cómo están viviendo esas obras? Bueno, a ver, as obras agora mesmo, digamos que este é a parte máis complexa, porque a parte máis complexa, bueno, pues claro, foi un poquinho o que se falou, non? Houbo que tirar as árbores casi todas que estaban, moitas estaban en mal estado, outras estaban propiamente na duna, nesa parte que se vai retranquear da praia, non? E, bueno, pois a lei de costas tamén di que agora mesmo que nos sistemas dunares non pode haber un tipo de árbores, porque o que van facer é enraizar de tal forma que non permiten movimentos dunares, non? Entón se van a plantar outra vegetación. Está habendo un movimento de terras bastante importante, sacándose moitísima terra que temos que sacar da praia, que digamos, é terra, sabes? Non pode estar ali. E agora mesmo pues, están empezando co tema do espigón, ¿no? O tema do espigón, bueno, para min é importante que a obra vai durar 6 meses, que me dá igual que dure 4 meses e medio que 6 e unha semana, o que máis me importa é que quede ben. Eso é o máis importante, ¿no? Durante o mes de xullo, os menos 15 días, vai estar traballando unha draga 24 horas que vai facer 2 viaxes a Langosteira para traer 55.000 metros cúbicos de area que van ser os aportados porque ten unha granulometría bastante máis gorda que a que ten a praia de Cedeira, co cal vai a permitir que teña unha consistencia máis grande e iso é favorable, ¿no? Entón, bueno, vai haber aí diferentes etapas e todo iso, bueno, o importante é, máis que neste caso os tempos, é o resultado. Y durante esos trabajos creo que se han empezado a encontrar cosas por allí. Sí, a verdade é que estes días, pues, bueno, pues, facendo movimentos de terra, pues, vimos como unha pequena cimentación de unha das fábricas de salazón que houve en Cedeira, que houve sobre unhas 14. Bueno, foi curioso porque pensábamos, tiñamos fotos aéreas de como era antiguamente, ¿no? Tamén onde estaba o campo de concentración, moi cerquiña dali. E, bueno, vimos esa cimentación, dunha parte tamén dun muro. A parte do muro, bueno, está todo xa enviado a Patrimonio da Xunta, non ten un valor patrimonial, pero sí que para nós pues, ten un valor, en este caso, pues, histórico, ¿no? Poder conservar un pouquiño. Entón, hai unha parte que non se vai poder conservar, no sentido de que a duna ten que estar ali metida, entón, bueno, eso vai ir, digamos, enterrada, vai levar un xeo textil para protexela. Depois temos outra parte cerca dun murete, onde sí que se vai incluso, é unha zona que nosotros lle pedimos plantar a costas que nos deixan, e a nosa idea pues, é con arqueólogo, con que estivemos ontes facendo catas, recuperar ese muro consolidado, bueno, que se quede unha parte da túa historia pues, ali, ¿no? Anteriormente hablaba también de esa compra de parcelas para cederlo a la Xunta y crear ese centro de salud. ¿Cómo va este proyecto también muy importante? ¿Se va avanzando? En anteriores ocasiones destacaba pues esa coordinación que hay entre la Xunta y entre el Ayuntamiento para que esto cada vez vaya pues progresando. Pois a verdade é que estamos moi contentos, levamos con isto do ano 2007, se está falando do novo Centro de Saúde de Cedeira. O ano pasado xa demos uns pasos moi avanzados sobre iso, de onde concretamos coa Xunta pois, unhas necesidades que eles nos requeriron, ¿no? Neste caso, pois, eles querían pois, facer un centro sobre uns 2.100, 2.200 metros en nunha planta, e nós, bueno, estamos mirando aquelas ubicacións que a eles poderan ser interesantes, encontramos unha no centro máis ou menos do pobo, cerca do campo de fútbol, donde lle vamos a ceder á Xunta 3.700 metros cadrados. Vimos de comprar agora dúas parcelas que son sobre 1.500 metros cuadrados, con unha alegría inmensa porque os propietarios nos las venderon ao precio que o Concello lle fixo tasación, é dicir, sin unha especulación de ningún tipo, non tuvemos que ir a unha expropiación. Eso tamén para nós foi moi importante, para mí me enche de orgullo tamén por eses cidadáns que ao final non só pensan nesa parte económica, sino tamén pensan no futuro dos demás, no futuro do seu povo. E agora pois, temos unha tramitación administrativa, que é unha modificación do Plan Xeral, onde temos unha afección sectorial que é Costas, e está enviado a Costas do Estado, que neste caso ten as competencias en urbanismo. No momento que veña con Costas do Estado, que é un trámite moi sinxelo, xa enviar directamente á Xunta.
esta semana a Xunta tamén nos requireu como van os procedementos, porque, bueno, sabemos que eles tamén están hoxe xogando cos orzamentos, con todo, coa planificación, e, bueno, a verdade é que moi contentos de que Cedeira vai a ter un novo centro de saúde que cubra as necesidades. Aí despois haberá que loitar para a presenza de médicos, de ter Pero paso a paso, de ter ¿no? outros servizos paso a paso, verdade, sí. E, bueno, tamén ten un componente moi bon, no? Que no momento que ese centro de saúde pasa a funcionar, o edificio actual do centro de saúde vai a pasar a competencia municipal, co cal nos vamos a ter tamén un edificio aí de 500 metros con 2 plantas que van a ser 1000 metros, digamos, útiles que podemos destinar pues, aos usos que naquel momento o povo decida, ¿no? Y ayer celebraban el pleno, un pleno en el municipio de Cedeira, en el que se aprobaban los presupuestos. Sí, a verdade é que estes son os 11º orzamentos que personalmente, dende que estou no grupo de goberno, se aproban. Nos sentimos moi orgullosos, os orzamentos está claro que se poden aprobar antes, o ideal sería aprobarlos en decembro, pero, bueno, son os orzamentos moi reais, onde traballamos no día a día, donde vemos que non queremos facer un copia e pega, é dicir, todo o que plantexamos nos orzamentos queremos que se execute, non vamos a actuacións moi concretas, entonces eso nos permite un poquinho pues, traballar ao longo do ano, ¿no? A ver, creo que os orzamentos son realistas, suben un 7%, e, bueno, esperemos que podamos, como digo eu sempre, ¿no? Que acadar ao final de ano pues, unha máxima execución deles, ¿no? Porque eso é moi importante. A veces tamén falamos dos remanentes de tesorería que temos os concellos, e a veces os remanentes de tesorería tamén temos que pensar que é o diñeiro que non gastamos dos orzamentos do ano anterior, é dicir, se executas un 70% che queda un 30% remanente, pero se executas un 90%, pois é que estás cumplindo máis obxectivos, porque o diñeiro está investindo directamente no pobo. ¿A cuánto asciende el presupuesto? Aproximadamente 6.800.000 y pico euros. Y si hablamos de presupuestos, una de las iniciativas que destacan en este municipio son esos presupuestos participativos en los alumnos de Cedeira. ¿Cómo van estos presupuestos? Pois a verdade é que é unha maravilla. Estamos contentísimos de levar a cabo iso. Parece que é unha pequena actuación, pero para nós é superimportante, porque así tamén ensinamos a rapazada, no? do instituto a que traballen con esos orzamentos, que sepan o significado do valor que tenen as cousas, como se traballa, como traballa un concello, como se saca un proxecto traballando con moitísimas ideas entre eles, que cheguen a consensos propios. ¿Han salido ya esas ideas? Estamos agora nese proceso de que nos van a pasar agora o tema das votacións. Eu teño neste ano, están terceiro da ESO, o que leva está facendo o meu fillo pequeno está en terceiro da ESO e non me dice nada, sabes? Para secretismo total, entón eu tampouco lle pregunto, son cosas deles, non nos metemos, todo o contrario, estamos moi contentos, e tamén, pois, bueno, este ano queremos facer unha cousa semellante coas parroquias, sabes? De levar eses orzamentos participativos tamén ás parroquias, igual sin adicar unha cantidad de diñeiro, pero sí que atender unha serie de necesidades e sobre todo, pues, esas prioridades que les poidan ter e que vexan na repercusión que teñan no día a día dos seus veciños. ¿Cuánto dinero se destina a los estudiantes? Neste caso son 20.000 euros. Es una responsabilidad para ellos tamén. No, a verdade é que é unha responsabilidade, fan un traballo excelente, só hai que seguir despois cando se aproba en pleno, ver o traballo que se fixo, é verdade que é fantástico. O gallá, cando nos estudias... Y así entienden lo que es y lo que supone y cómo va la administración, que muchas veces fuera de ella dices, pero ¿por qué no pasa esto? ¿Por qué va tan lento? ¿Por qué no pasa? Esa é un pouco a idea, que teñan ese coñecemento de que entendan, de que comprendan, dos tempos que se tarda en poder facer unha cosa e despois executala. Bueno, para nós estamos moi orgullosos de haberlo feito, sí. Y en esa sesión plenaria celebrada en el día de ayer también hubo avances con respecto a esa ampliación de la piscina municipal con el convenio que tienen con la Diputación da Coruña. ¿Cómo va la cosa? Sí, a ver, que este ano, bueno, co tema digamos, de non poder tirar do teito de gasto que estábamos acostumados nos últimos anos polo tema dos orzamentos e todo iso, poder tirar de remanente. Este ano o remanente está máis, digamos, non vamos ter esa disponibilidade tan grande,
pois aprobamos unha parte que vamos a engadir ao orzamento para que nos podamos asinar o convenio coa Diputación da Coruña para facer a piscina. Non? A Diputación da Coruña agora traballa diferente como traballaban fai 15 anos, onde había pois, subvencións nominativas moitísimo máis grandes, onde se facían piscinas e todo eso, onde Cedeira igual fai máis de 20 anos puido ter esa piscina, pero no seu caso os dirixentes pois, non apostarían por ela, eles sabrán as súas razóns. E agora mesmo pois, a única forma que tiñamos era de intentar chegar a un acordo a tres bandas entre a Diputación, Xunta de Galicia e Concello para facer unha piscina de 25 metros. A partes iguais, foi unha solicitude que se fixo ao conselleiro no seu momento dunha xuntanza, fai casi 2 anos e ainda estamos esperando pola reunión, no? Co cal tivemos que pois, ir á opción B, que sería a opción B aumentar a piscina que temos, facer unha calle máis e aumentarla a 25 metros. Non? Foi tamén consensuado co Clube de Natación. Tamén vai dar un uso moi grande á veciñanza de Cedeira, porque realmente é moi complexo poderse bañar na nosa piscina, porque temos moitísimos xente que está abonada, para nós tamén nos enche de orgullo, pero bueno, traballamos para mellorar as instalacións. Estamos agora, o ano pasado se cambiou o césped do campo de fútbol, con diñeiro 100% do Concello, se cambiou o chan do poliportivo, temos 5 pistas de pádel, fixo un xinasio novo, os vestuarios novos femininos para o equipo do fútbol e todo eso nun complexo que temos que está moi céntrico e que nos sentimos bastante orgullosos. E tamén ontes aprobamos no pleno o cambio do nome do campo de fútbol. A partir de agora o nome vai ser Carmiña Maseda, que foi presidenta do Cedeira nos anos 80, foi unha pioneira, non? Sobre todo naquel momento que seguramente o fútbol estaba moi masculinizado, non? E, bueno, empezou de directiva, chegou a presidenta, viaxaba, acompañaba aos equipos en todos os lados. Lamentablemente faleceu fai un par de anos, ojalá isto se pudese haber feito en vida, a mí me gusta máis as homenaxes en vida que neste caso, pero bueno, creo que foi unha proposta moi ben recibida polos tres grupos por parte da directiva da Sociedade do Cedeira SD neste caso, e bueno, a partir de agora teremos ese cambio de nome no noso estadio que nos enche tamén, que estamos moi contentos. Me hablaba de todas esas mejoras que ha habido en las instalaciones deportivas del municipio. Salía esta semana el boletín municipal a 7 parroquias en el que también se daba a conocer pues, esas mejoras que se están llevando en caminos, carreteras, lavaderos, parques infantiles. ¿Qué destacaría de estos trabajos? Bueno, destacamos un poquinho que actuamos un pouco tamén vendo as necesidades que hai. É dicir, sabemos que hai, cando elaboras uns orzamentos, cando faz un programa electoral, pois ao final tes pensado facer unha serie de cosas, non? Pero tamén eses traballos que nese momento ti crees que son os que máis se axustan as máis necesidades que pode ter o Concello, depois tamén surxen outras cosas que non contabas con eles, pois tes que ir modificando, non? Bueno, non é que non temos un orzamento tan grande, porque tamén nosotros traballamos moitísimo coas asociacións tanto deportivas como culturales, con máis de 290.000 euros en axudas, que son as que realmente dinamizan o Concello. E, bueno, con ese diñeiro que vamos tendo, pois intentamos cada día chegar a máis sitios, non? Por iso que tamén é moi importante que as asociacións de veciños nos falen de prioridades e todo iso. Por que traballar con asociacións de veciños? Porque normalmente as asociacións de veciños ven a carencia que van a ter a súa parroquia. Se falamos con persoas individuais, pois ao final sabes que cada persoa vai a pedir para sí, non? Entón, bueno, pues tamén para eles é importante que tamén sepan o diñeiro que manexa o Concello, a repercusión que pode ter neste caso calquera obra que se faga, e, bueno, que se vexa que cando se actúa con uns criterios obxectivos. Y si hablamos de eventos lúdicos culturales, este mismo fin de semana se va a celebrar la tradicional Rapa das Bestas de Acapelada. ¿Está todo listo ya? ¿Cómo se va a organizar? Sí, a verdade é que xa está todo listo. Este ano, bueno, pues somos, digamos, neste caso, colaboradores organizando a Rapa. Están os accesos preparados, agora mesmo estaba falando coa Policía Local, tenen todo listo. A verdade é que é un espectáculo moi grande, sobre todo un espectáculo como baixan as bestas polos montes, non sabes? Porque, bueno, con todos os meus respetos a de Sabucedo, que é tamén unha
unha rapa fantástica. Aquí é moi diferente, aquí os animales están, digamos, salvaxes polo monte, entonces hai que ir traéndoos de moitísimos sitios, vanos agrupando poquinho a pouco. Para a xente que realmente lle gusta o mundo do cabalo, pois é a parte máis espectacular, El non? día grande es el domingo, O ¿verdad? día grande o domingo, pero a xente que lle guste, están Todo el día, todo el fin de están hoxe semana. ali porque están vendo como se van traendo, claro, igual son 250 cabezas que se traen desde moitísimos sitios, e non é nada doado, Me o sea, imagino. non teñen un sitio, non teñen uns pasos como hai en outros lados que os meten nese paso e siguen o camiño para chegar alá, non? Os teñen que traer desde moitos sitios. Y hablamos de otra fiesta que se va a celebrar, la primera Feria Castrexa de Cedeira. ¿Cómo surge esta iniciativa? Bueno, pues sempre tínhamos plantexado de ver bueno, facer un evento que tivese que ver un poquinho coa nosa historia, non? Tivemos bastantes ideas e todo iso, pero claro, estamos traballando nun xacemento arqueolóxico que é o Campo do Castro dentro do ano 2017. Está terminando esta última excavación, ¿verdad? Sí, estamos agora, bueno, agora tuvimos que eliminar a parte do camiño, non? Que nos levaba, pois neste caso, por exemplo, á Praia das Sonreiras ou ao Mirador. Tuvemos que cortar o camiño todo, tuvemos que facer unhas pasarelas, bueno, uns accesos de madeira, e se vai colocar o día de mañá unha pasarela, porque comunica con un foso que hai, entón, claro, ali é facer unha cata, encontrar algo, volver a traballar, consolidar. Entón, bueno, estamos moi orgullosos diso, e, bueno, claro, con ese, digamos, sabemos que os nosos devanceiros que eran castrexos, pois dixemos, mira, pois temos que empezar con unha festa castrexa, donde vamos intentar que a veciñanza se involucre pouquiño a pouco e ver que dentro de moitos anos que esta festa pues, teña unha gran continuidade. Será del 27 al 29 de junio. Sí, exacto. Y en el que pues entiendo que podrá ir todo el mundo para vivir esta primera feria que seguro que no dejará indiferentes. Sí, a ver, neste primeiro ano bueno, está moi ben organizado a través dunha empresa que realmente que nos vai a preparar casi todo, pero o noso objetivo pues, é que bueno, pues, ir aumentando a cada día máis. ¿No? Por exemplo, que son natural nacido en Foz e coa sorte de poder despois de disfrutar da miña vida, vivir a miña vida en Cedeira, ali se fai unha festa normanda, tamén cunha vinculación histórica moi semellante á que ten Cedeira, no? E, bueno, se empezou dunha forma e agora pues, é totalmente super aberta, é dicir, vas a Foz, hai un desembarco de 5 ou 6 barcos, a xente vestida de época, os locales preparados, unha das macrofestas. La idea es que se vaya sentando e que cada vez vaya cogiendo mayor fuerza. A idea é que sexa unha festa cultural, unha festa de tradición e unha festa donde tamén teñamos os pés no chan, sabes? É dicir, non queremos facer unhas macrofestas de ningún tipo, senón recuperar esa nosa identidade, saber como era o noso pasado e poder seguir transmitindo pues, a futuras xeracións. Pablo Moreda Gil, como siempre, un placer poderle haber tenido esta noche aquí en este espacio abierto. Gracias. Muchísimas gracias a vos. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Antes de finalizar, recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales o en el canal a la carta de YouTube, además de la Radio Metro FM, en la 90.6. Que pasen una feliz noche.